Son José Luis Raposo Magdalena, alcalde de Pedrafita do Cebreiro. Vivo no municipio de Pedrafita, en Piedrafita concretamente, moi cerca do Camiño de Santiago, que, bueno, os peregrinos que pasan en bicicleta pasan por Piedrafita e o camiño, pois, a pé surge polo Cebreiro, non? Bueno, o Camiño de Santiago significa para min un impacto cultural, económico, bueno, un cambio total do que é o Camín de Santiago, do que era o Camín de Santiago de ano 1993, que empezou o boom dos peregrinos e das melloras que fixeron todo o camiño. Bueno, pois a verdade é que algún pueblo como é o Cebreiro pasou de ter unha hospedaría a ter hoxe cada veciño pois un albergue, un restaurante, habitacións, o sea, bueno, o cambio pois é espectacular a nivel económico, non? É unha aportación importantísima do camiño. Bueno, a prueba está que por onde pasa o camiño, por onde pasa o camiño non hai perda de población, se van creando negocios, os negocios que se crean van para diante, non cerran, o sea que o Camiño de Santiago é unha aportación económica importantísima, aparte de ser cultural e, bueno, un dinamismo en general, non? Por a que ven tanta xente ao camiño, bueno, algún tema será cultural, algún tema será religioso, algún tema será, pois, bueno, a verdad que se pensamos incluso no deporte, pois é unha senda larga, suele decir, non? Entonces, pois, bueno, hai personas que lles gusta camiñar, hai personas que están moi vinculadas, creo que fain un bon traballo a nivel de publicidade, as administracións e, bueno, pois é un evento importantísimo que a xente lle gusta visitar de todo o mundo, non? Ten, vamos, de todo, o sea, o Camiño de Santiago aporta, aparte do tema económico, aporta pois cultura, aporta dinamismo, aporta pois bueno, a nivel de personas de moitos países, o sea, todo tipo de bueno, algo a vez que estou polo Cebreiro, pois, bueno, eu penso que son eu o estranxeiro, porque falo eu o gallego, falo eu o idioma de aquí, e se oín, pois, idiomas de todo, se escoitan idiomas de todos os lugares, non? Entonces, pois, bueno, aporta de todo o camiño. Bueno, ao redor do camiño hai crecemento e pode haber máis de casas de turismo rural, de pequenas industrias alimentarias, o sea, no municipio de Pedrafita aumentou un montón as pequenas artesanas estas do queixo, pois hai un montón de pequenas artesanas que fain queixo e o venden de maravillas, no Camiño de Santiago non o venderían. Cualquera tipo de pequeno negocio a nivel alimentario, a nivel turístico, funciona ao lado do Camiño de Santiago, se non fora así non funcionaría, non? Bueno, hai máis cousas que visitar ao redor do camiño. Bueno, hai un paisaxe excelente, especialmente nesta época, en outono, de zonas, hai zonas medioambientales exquisitas, como é o faial da zona de Fonte Formosa, o que é unha senda que temos hacia o Faro Chan de Pena, unha senda que ali é virgen, está virgen, non hai ninguna liña eléctrica, ninguna carretera, nin nada, cualquera que vai aí e bota a vista hacia ambos lados das montañas, pois, bueno, é algo que se ve en moi poucos sitios de Europa agora xa, non? Co crecemento que houve. E, bueno, hai moitos lugares que se poden visitar a parte do camiño, non? Bueno, fai bastantes anos, claro, o municipio de Piedrafita, por onde pasou o camiño, vivía da ganadería, e parece que era un obstáculo os peregrinos ca ganadería. Hoxe non é. Esta xente tiña unha ganadería, algúns deles montaron unha queixería, algúns deles montaron, pois, algunhas habitacións na súa casa, algúns deles montaron, pois, algún restaurante, seguiron tendo vacas, agora xa non as teñen, pero, bueno, en si cae moi ben o camiño e, bueno, pode haber rechazo de algunhas personas, porque, bueno, sempre o hai cando hai unha masificación de xente en moitos lugares, que aquí non chegou a eso, pero cando hai moitas personas que pasan por unha aldea, igual alguna persona que lle pode molestar que pase tanta caliza, tanta afluencia de xente, pero en sí non hai rechazo ningún hacia o peregrino. A maioría da xente é unha xente moi educada e que se sabe comportar e que aportan riqueza e que aportan de todo por onde pasan, non? É positivo, porque vamos a ver, si o medio ambiente non é só que crezan os árboles e que crezcan e caigan logo cando pasa a neve, non, é positivo porque sempre se intenta mellorar cousas, todos aqueles espacios, e eu así o fago, e o fai moitos
gobernantes, especialmente a nivel local. En todas aquelas zonas onde pasa o Camiño de Santiago sempre intentamos mellorar cualquier cousa, desde o paisaje, desde calquer pequena cousa se fai un atractivo, intentamos mellorar ao 100% a rehabilitación dos núcleos, por exemplo, sempre tendo contacto pois, co tema das persoas que viven aquí, mellorando a situación das persoas que viven aquí, pero tamén das persoas que visitan e que pasan. Por exemplo, hoxe estamos rehabilitando Fonfría do Camiño, estamos rehabilitando polo lado que Louzarela, se rehabilitou os Abugos, se rehabilitou o hospital fai tempo, se están facendo melloras importantes no Cebreiro, rehabilitando o piso, rehabilitando muros, rehabilitando as pallozas. Se non fora iso, non se estaría facendo todo este tema de rehabilitación, se sempre tendo, pois, estando en contacto cos veciños que hai para deixar o mellor posible, para que, bueno, a convivencia seña, pois, a vexan positiva, e tamén que as persoas que pasan e co entorno, o sea, se ten en cuenta un montón de factores para que os temas funcionen. E, bueno, a verdade é que cada ano vai a máis, claro que hai algunha pequenita dificultade, pero se están mellorando totalmente e cada ano vai a máis e se está tendo máis atención ao Camiño e, bueno, non hai grandes problemas. Vamos a ver, eu me gustaría ainda mellorar moitas cousas. O Camiño, pois, ten que ser non igual, pero poñelo a exemplo dun paseo marítimo, que non sea, pois, na máis naquele núcleo que está ali, senón desde onde empeza hasta que remata. Nos ano pasado lle fixemos unha rehabilitación un pouco completa de todo o Camiño, unha zahorra especial, cuidamos un montón o paisaxe, cuidamos un montón hasta o color da zahorra. Imagínate que calquer peregrino que vai un día de niebla moi pecha, que aquí ataca un montón, na máis seguir o color da zahorra non se perde do Camiño. Entonces eu creo que hai moitas cousas, sempre hai cousas que cambiar, hai moitas cousas que cambiar, e por onde pasan pois, moitas persoas, pois, sempre hai que cambiar máis cousas porque hai máis desgaste, hai máis, pois, bueno, de mobiliario e eso, pero, bueno, hai cousas que eu me gustaría que o Camiño tuvera a continuación que está tendo, e que o Camiño, falo do Camiño francés, é o Camiño que pasa por aquí, que eu creo que pasa 80% dos peregrinos, e, bueno, cando pasan 80% dos peregrinos que entran en Santiago, pois a verdade é que por moitas cousas que faga sempre quedan cousas que facer, e me gustaría, pois, sí, que seguir avanzando o tema do Camiño, e outros camiños. Por aquí agora están uns cuantos elementos, que a ruta Cuni, que é unha ruta tamén que vai ir a Santiago, e tamén, pois, será mellorable, cousas que hai que facer, como cando se empezou aquí, pois, no 93, co Camiño francés, e, bueno, sempre se pode dicir que melloren cousas, e a mí me gustaría que sigan mellorando, porque é un motor principal e económico, pois, do municipio de Pedrafita do Cebreiro.